Bueno, venga. Comezamos logo? Sí, vamos. Ben, bo día. Imos comezar o coloquio Banda deseñada no ensino de lingua e da literatura e acompáñame na mesa da parte esquerda Xulio Carballo. Vou vos dar unhas notas moi pequeniñas para que saibades que nos acompaña na mesa e xa comezamos co coloquio. Xulio Carballo é o autor da primeira tese sobre banda deseñada galega, a partir da que xurdiron numerosos artigos e conferencias. Unha das súas publicacións resultantes da tese, por exemplo, é Os pioneiros da banda deseñada galega 1971-1979. Comisionou tamén a exposición BDG 70, a Revolta do Cómic Galego, é membro da Asociación de Críticos e Divulgadores do Cómic, profesor de Lingua e Literatura Galegas no ensino medio e ven de coordinar recentemente Como estudar o cómic, unha adaptación gráfica ao estudo da banda deseñada. Do meu lado dereito, Xico Paradelo, está vinculado coa banda deseñada co cómic dende finais dos anos 80, foi membro do recoñecido colectivo de banda deseñada Frente Comisario, e a organización organizou as jornadas de BD de Ourense no ano 89, o primeiro encontro de dibuixantes galego no 92, membro do colectivo Pestiño, autor de diferentes traballos, entre eles a Historia da Lingua en banda deseñada, ou Ricardo Carballo Calero, Corazón da Terra. Tamén ten a súa faceta de humorista gráfico e traballa como profesor nun cole en Ourense. Logo, nos extremos, acompáñanme Irial de Bunde, que é a autora, a responsable da adaptación á banda deseñada de Memorias dun neno labrego. A parte creadora, digamos. Na outra marxe, na marxe dereita, é do Pazo, que agora un momento de publicidade, a parte de membro do grupo Piratas en Parche, é o responsable da biografía de Blanco Mor, que foi adaptada tamén ao cómic con ilustracións de Bea Gregores. Así que estes son as persoas que me acompañan e a primeira das preguntas que ímos facer é que é para ti ou que é para vos a banda deseñada? Empezamos polo lado esquerdo. Vale, para min sería, obviamente son percepcións persoais e podemos ter moitísimas maneiras de verlo, aquí se vai ver, sería a arte de narrar a través da secuencialidade gráfica. Vale? Non só é algo que conste só dun debuxo e dun texto, senón que é a maneira de planificar e desenvolver todas esas viñetas, todo ese debuxo, todo ese texto, todo o que hai dunha maneira eficiente, non? Para que chegue en todo o seu esplendor ao lector. Para min é o esencial. Primaría máis a parte gráfica que a parte literaria, por exemplo? Que a parte do texto depende, hai autores e autoras que teñen un debuxo moi potente e que visualmente transmiten moitísimo, e hai outros onde o texto que se desenvolve na banda deseñada ten moita importancia polo que quere significar, polo que quere transmitir, pero é precisamente a conxunción desas dúas cousas onde se vai ver un gran resultado dunha banda deseñada e como se planifica, como se secuencia todo. Hai moito traballo detrás para planificar non que viñetas temos, que texto se escolle, entón o resultado total ven a través dunha boa planificación e obviamente un gran debuxo e un gran texto van crear unha gran banda deseñada. Chico. Hola, ben, se me permitides, eu antes quería agradecer a CIGA, a SPG e tamén as organizadoras, a Olga e a Ana, por contar con este medio da banda deseñada para estas jornadas. E tamén, bueno, eso permitirnos a nos coñecernos, porque había moito que non había, xa que algúns que estamos aquí que non nos víamos, entón, pois, agradecer moito que contedes con este sector que é a banda deseñada. Entón, a banda deseñada, eu concordo totalmente co que dixo Xulio. Eu, por sumar un ponto máis, diría que en relación cos alumnos e alumnas de ensino medio, incluso de primaria, a banda deseñada ten tamén unha maneira de expresarse, unha forma, a veces, máis accesible de poder comunicar, de poder contar, de poder transmitir esas inquedanzas que pode ter unha persoa nesas idades. E tamén unha maneira de socializar con outras persoas que teñan ese tipo de inquietude, non? Eu, por exemplo, empecé así, non? Eu empecé no instituto porque
que había outro rapaz da miña aula que dibuixaba de maravilla, entón xuntámonos e fixemos un pequeno grupo. Entón, para mí tamén é unha forma de estar no mundo e de comunicarnos. Iria, Pois, eu estou moi de acordo coa tua opinión, coa tua descripción. Axustase bastante a unha definición que fixera Scott McCloud alá polo 92-94 dunha serie de planos secuenciais determinados por unhas elipses, uns saltos de tempo maiores ou menores. Eu, ademais, coa apunte que dixeches ti, diría que a parte narrativa, literaria, como se gustaría dicir, non ten por que estar presente, xa que agora hai bastante cómic alternativo ou experimental. Había un, non me acordo de que autor, pero español, que era simplemente unha liña saltando de viñeta en viñeta, transmitía emocións. Entón, aí a parte literaria vería que xa consultara, por exemplo, con ese autor mesmo, pero cada vez hai moito máis variedade, e, bueno, iso tamén permite para unha definición máis ampla do que un cómic. Hola, bueno, chamo-me Eric, tamén quería darlle as grazas a Ciga, non só por invitarme a vir aquí a un taller tan pro, sino pola labor que fan de xeito diario, persistente, manifestándose a 7 da mañá se vai falta cando unha persoa non ten dereitos laborais, grazas desde o fondo do corazón. Por outro lado, quería facer hincapé en que o libro no que tive a sorte de participar foi ilustrado por Bea Gregores. Non podo recomendar o suficiente o que fai. Entre as habilidades que eu teño, creo que comunico ben, creo que toco ben, pero creo que dibuixar pues, non é o meu mundo. Entón, pues nada, síntome un poquinho como que me pillaron aquí para ser o vídeo cómico desta mesa, e para mí o cómic, ou a banda deseñada, ou como chamedes, porque seguro que estou dicindo unha burrada, porque seguro que son términos distintos, pues para mí é un misterio. Eu non entendo como unha persoa pode sentarse e facer tanto, non sei, que me parece unha cousa fascinante, como cando ves un edificio de máis de 5 metros, sabes? Digo, como chegamos ali? Non o sei, pero é maravilloso. Ben, cando comezou o vosso interese pola banda deseñada? Xico un pouco xa adiantou, empezamos por ti se queres. Sí, neste caso. Ben, eu ia para escritor de contos de Blanco Amor, que era unha das miñas influencias cando estaba no instituto, pero tiña un amigo, xa vos lo contei, primeiro de BUC, que dibuixaba de maravilla, facía cómics Marvel, que vete copiando, porque así como se comeza, que me desmitan aí os compañeros que saben, nada, mudou a carreira. Entón, pois empecé no instituto, con un amigo, logo tuvemos a sorte de que en Ourense naquela época, estou falando dos anos 80, había unha institución que se chamaba Casa da Xuventude de Ourense, que tiña unha persoa, Benito Losada, que xa morreu, e gustaría me fazer unha pequena homenaxe, xa que estamos, que era unha persoa que sabía organizar, tiña unha moitísima actividade de todo tipo, era unha persoa que estaba moi pendente das tendencias e das inquedanzas da xente xoven daquela época, e entón deu-se de conta de que había xente que gostaba de banda deseñada e animounos, había cartos daquela, había cartos públicos para isto, e animounos a facer un grupo, aí mesmo nos ofreceu publicar unha revista, e entón comezamos na Casa da Xuventude con este colectivo que se chamou Frente Comisario, e o resto, pois, é historia, como se dice. Non sei se alguén pode... Vale, ben, o meu interese pois, nace dende moi miúdo, pois grazas a ter un irmán maior que consumía moitos tebeos de Marvel, non? Consumía, Hoxe en día, sí, consumía así. E sempre dende pequeno li moito sobre Marvel, ainda así lembro, por exemplo, non sei por qué, por acaso, había un álbum de Metal Harland que era de Quebra, el macarra del espacio, que para mí, para un neno pequeno, que, bueno, sí que lía superheróis e tal, pues era un álbum da escola franco-belga, pois iso, con un rato antropomorfizado que viaxaba pola galaxia, que dicía tacos, que se metía en pelexas, que era todo... Para min, a verdade é que foi unha revolución e pensar noutras maneiras de contar tamén, de contar outras historias, non só ese mundo do cómic USA que había.
E logo, é verdade, tamén para falar un pouco dese pequeno salto, deses problemas que hai nas xeracións, porque co paso do tempo, na adolescencia, un pouco máis aló, deixei de consumir banda deseñada, deixei Marvel un pouco de lado, e xa na universidade centrábame máis na literatura, porque semellaba que non había unha banda deseñada que encaixase cos meus novos gustos, cos valores que estaba asumindo, con un certo tipo de historias, de narracións que eu demandaba. Pero aí sí que empecé a atopar autores que xa viñan de máis atrás, pero aos cales aí non tiña acceso, porque hai pouca comunicación, hai unha pouca cultura da banda deseñada aquí, pero sí que empecé a chegarme a autores como Alan Moore ou Frank Miller, ou logo máis adiante Marjan Satrapi ou Art Spiegelman con Maus, onde me vin que se podía falar do Holocausto, que se podía falar, ou Joe Sacco, do que estaba a pasar daquela en Palestina, que segue de actualidade, de achegarme máis a esa novela gráfica onde se expresaban uns contidos, uns valores, moitas máis narracións que se achegaban a min. E todo iso é o que temos que pensar a hora de, e para iso vai servir a banda deseñada do que falaremos logo, para achegarnos ao noso alumnado, que hai moita banda deseñada que non só temos 4 modelos estereotipados, senón que hai agora mesmo de todo. Podemos coller calquer contido e achegarnos con eses contidos a eles e poder transmitirlles outros modos de narrar, outros valores, non? Pero bueno, non me vou estender máis niso, que senón quito máis preguntas. Miriam. Sí. Eu para falar do cómic primeiro teño que falar da miña familia, porque veño de uns pais ambos profes de galego, entón sempre querían achegarme á literatura. Eu comecei lendo, como a maioría para os nenos, libros ilustrados. Diso foi o que copiaba eu. Por exemplo, era de 2 irmáns a nena tímida, a nena calada. O meu irmán tiña unha labia tremenda, parecía un vello de 3 anos. Eu expresábame por medio de debuxos. Cando me dixeran que non existían os Reis Magos, ese foi o meu pic dos debuxos. Fixera un corazón roto, no que unha parte estaban os Reis Magos, na outra a figura dos meus pais dicindo non existides, e era Día Duro de Iria, 8 de xaneiro de 2008. Entón, era a miña forma de expresarme, porque eu non falaba nada. E máis tarde fun descubrindo algún outro cómic, grazas de novo á Biblioteca Pública de Santiago. Foi a miña salvadora. Se non existisen as bibliotecas, eu non faría isto. Entón, pois, fun vendo pequenos cómics como Tito Longueirón, como Fiz, pero realmente o que máis ou menos os 11 anos foi o que me deu así basicamente unha labazada, foron os libros que lle poñerías a un neno de 11 anos: Maus, Persépolis, todas esas cousiñas pequenas, cómicas. Entón dixen, isto está moi ben. Despois pasei un pouco a fantasía, e por aí tamén viña outra parte que non se conta tanto da historia, que é clasismo. Entón eu dicía, como se metían cos cómics, coa xente, iso non dicía case nada nunca público, e dicía, non, eu non leo cómics, eu leo novela gráfica. Entón, pois, lía basicamente iso. E despois, xa con 17 anos, volvín a manga, volvín a historias que tamén disfrutaba moito, as outras tamén, pero bueno, un pouco máis lixeiras, e hoxe en día, pois, teño moito trasfondo tamén en moi gran parte por ter estudado no Grado Xermético, no que se dá historia ao cómic de diferentes países. Tocache un par de puntos aí super interesantes. Unha das bibliotecas, efectivamente, bueno, cada vez son espazos máis amables, que teñen os libros á altura das criaturas. A mí tamén me pasou eso, non? Que descubrín Asterix e Obelix nun caixón de desorganizados que a bibliotecaria xa se rinde, o sea, xa é como o caixón do caos, non? E no que, por outro lado, o tema do clasismo, que me fascina, porque realmente armarizamos certas prácticas literarias. Logo, todo o mundo temos un perfil en Goodreads no que nos pomos de meta ler 12 libros ao ano, non? Pero o prospecto do champú, verdad? Porque non sei, quero decir que temos o tema da literatura
bueno, moi estructurado en base ao que se dixo sempre que era un libro decente ou un libro que pagaba a pena ler. Bueno, está ben cuestionar esto e facerlle ver as criaturas que, bueno, leo que queiras. Eu empecé con Capitán Calzoncillos. Ves, a xente dice, pues es genial Capitán Calzoncillos. Recomendado. Referentes. Vale, mira, Ou algo que engadir, porque aquí sí, podes intervir en calquer momento. Así que engadimos. Sí, nada, é un pouco para ver o cambio de xeracional, non? Porque, por sorte, vos tivestes acceso á biblioteca a ver xa novela gráfica, a ver non moitos cómics ali, pero antes non había. Prácticamente igual si algún Asterix Obelix ou algún Tintín, pero non tiña acceso nas bibliotecas, non había, pues, realmente, bueno, o que consumíamos pues era igual o Marvel ou menos cómics underground, non se podía chegar, non, quer dicir, teñamos que ir aos quioscos a mercar pues, a nosa grapa quincenal, non, ou mensual, e non tiñamos acceso, quer dicir, foi grazas á evolución pouco a pouco de que existan librarías especializadas e xa hoxe en día aínda máis que xa podemos atopar cómics de novela gráfica en todas as librerías e cada vez vai collendo máis espazo. Entón cambiou moito a perspectiva, por sorte aínda queda moito por facer, quer dizer, aquí veño a reivindicar moito e a ser moi crítico tamén coa falta de cultura de cómic que ainda temos. Vou meter con vos e non sodes bueno, se non sodes tamén protagonistas na concienciación a prol da cultura da banda deseñada, bueno, vai ser un pouco o meu papel, pero que todo vai cambiando pouco a pouco, e por sorte agora pues, contamos con bibliotecas onde poder ler. Eu non tiven ese acceso, non había nada nas bibliotecas apenas que eu lembre, máis que Asterix Obelix ou os Tintín, que iso é precisamente o que creou esa concepción en certa maneira subcultural, ¿no? De que é o cómic. Bueno, pues en certa maneira historias que parecen, ¿no? Ainda que valen para todos os públicos, pues máis para a rapazada, ¿no? Pues, o Asterix Obelix ou o Tintín, ainda que ten detrás hai que saber remexer e ver que hai moito máis trasfondo político e social en todas estas obras, pero un pouco que digo, non? Hai que saber visualizar un pouco cal é esta evolución e bueno, é así. Nada, a raíz do comentario de Iria, pois é unha cousa que me veo a cabeza, que a mellor adiantame un pouco, pido disculpas, que é a situación do cómic actual, non? Da banda deseñada. Que, bueno, na miña época, sempre falaremos, eu vou contar batallitas todo o tempo, evidentemente, así que na miña época había un debate, sobre todo a finais dos 90, sobre o futuro do cómic, non? Era o momento das pantallas, o momento da arte digital, o momento do paso a internet. Entón, había quen pronosticaba que o mundo do papel e o cómic é unha arte moi ligada ainda que hoxe en día se utilizan ferramentas digitais, ainda moi ligada ao papel, porque non sei a vos, pero a mí ler nunha pantalla un cómic non disfruto nada, necesito terlo en papel, terlo en libro. Curiosamente, o cómic está desde nunca, eu penso, non sei se Xulio está de acordo comigo, mas estou falando a nivel global, a nivel mundial, é fantástico, o sea, a situación do cómic hoxe. Entón, aí están as librerías, como dixeron, os compañeros, as bibliotecas e tamén as escolas de BD e os salóns de cómic. Que aquí en Galiza hai que reivindicar o salón de cómic que temos na Coruña, Viñetas, e a escola de BD que temos en Pontevedra. Olha, en Asturias non hai moito fresco, nin en León, nin en Andalucía, nin siquiera en Portugal, nin siquiera no país do lado teñen posiblemente unha potencia como temos aquí. Eso, que está comigo. Moi ben, referentes galegos, foráneos, clásicos, actuais, femininos. Eu para iso sí que trouxe unha presentación. Moi ben. Empezamos por Iria logo. Eu xa veño directamente con referentes para ver vos a que me refiro. A Vandel, os tres primeiros van ser referentes que usei para memorias, pero vou dicir algúns máis, tampouco moitos. Ao mellor o coñecedes por facer os fondos da Bela Dorminte,
é un artista para min bastante infravalorado e pois a min flipame como usa uns deseños super detallados con inspiracións dos libros ilustrados, bueno, sí, iluminados da Idade Media. Carles Jiménez, que é o meu gran amor, obviamente, pero de novo, libros humorísticos como Paracuellos, cosiñas así que me gustaron moito desde pequeniña. E claro, para min, en canto descubren, dixen, Dios mío, esta é outra cousa. E, obviamente, estudo Ghibli porque, ou Ghibli, segundo quen pregunte, isto seguramente xa sexa máis común entre xente da miña xeración, porque moita xente creceu con este tipo de películas, a miña favorita sendo Porco Rosso, que non é das favoritas de ninguén, pero para min sí. Referencias galegas, obviamente Fid, que xa o comentei antes, Emma Ríos, con Pretty Deadly eu flipei como unha persoa de Galicia podía estar traballando para o mercado americano e descubrín a Castelao curiosamente moi tarde, porque ao principio non me gustaba nada, pensaba que dibuixaba moi feo e ata que fun ao Museo de Pontevedra e dixen, eu nunca vira estes lentes tan enormes e tan preciosos, tan detallados. Españoles, pois temos algúns como Borja González, Pablo Eloadel, que por certo, premio nacional, bueno, igual que Borja, premio nacional, e esta é unha adaptación do Paraíso Perdido. Unha adaptación das mellores que vin, eu recomendo moitísimo. E despois Contrabaso, de Teresa Valero. Bueno, isto xa sería despois para outras cousiñas para que se pode usar, pero bueno, pequeno spoiler. Pero sí, beber de todo tipo de autores, eu xa mencionei algúns antes, tamén pois, internacionais, vou mencionar despois algúns outros, así que polo momento deixámolo aquí, pero sí, a poder ser sair moito da zona de confort para aprender máis. Acabas de novo, para mí referencias poden ser Golcini e Uderzo, que fixeron as lecciones, porque efectivamente foi o que estaba a miniatura na biblioteca. E de feito, quero mencionar unha cousa que me pasou co tema lingüístico. Eu tuve acceso a eles en castelán, pero empezaron a chegar en galego. E pasoume o que pasa un poquinho ca familia, non? Tú que a tua familia empezas a falar unha lingua e logo como que é moi difícil mudar. O sea, podes facer un esforzo consciente, pero non xa é como natural, non? Entón eu recordo que había algúns que só estaban en galego e que eu incluso que me enfadaba, en plan. Entón, está moi ben ter estos espazos de reflexión para o tema lingüístico e nada, e volvendo de Castelao estaba dudando se falase dele ou non, porque per se non era un cómic, non era unha secuencia con elipse, pero sí que é certo que no Museo de Pontevedra entras ali e ves a Tila en Galiza e dá ganas de chorar. Quero dicir, efectivamente, nas escolas ponse o grabado de en Galicia non se pide, emigrase, tal. Pero cando ves grabados que reflexen as barbaridades que pasaron aquí durante a represión franquista, quero dicir, sendo unha persoa moi pouco visual, non hai grabados que me poden remexer así, a día de hoxe. Entón, Castelao, e de chorar ao Museo de Pontevedra. Vale, pois eu tamén coincido con Miriam moitas das cousas, evidentemente, Carlos Jiménez, en fin, a mí tamén foi... E ten un cómic con os profesionais, que a vez que é moi divertido, porque non oríamos moito no frente comisario, porque é así, é talmente, é talmente o mundo do cómic. Que máis? Bueno, eu evidentemente sou da xeración bruguera, por tanto, Francisco Ibáñez, que acaba de... e o demais, Anacleto Agente Secreto, las hermanas Gilda e toda a pesca, non? E logo tamén unha cousa que me parece que incluso non se podría ser, non sei, habría que verlo, si se podría adaptar, non sei, ao noso gusto do rapaz de todos, pero as joyas literarias juveniles, non sei se vos acordades, para mí foron, bueno, foi un informe. E depois tamén copiando a Castelao, tamén copiando a Castelao. E logo, que máis? Pois logo temos, eu de adolescente accedín os cómics norteamericanos a través de unha editora española chamada Marvel, e os cómics, bueno, estes de Marvel, Vértice. E os cómics, estes eran os Marvel, e os de DC, dunha editora mexicana que chamaba Novaro, que chegaba aquí, e eran moi diferentes os formatos de cómic. E tamén, entonces, había que escoller, había que ser ou de DC ou de Marvel, non? Eu era máis de... aqueles eran máis de DC.
Entón, estes cómics tamén, evidentemente, nos influíron moito. Eu lembro perfectamente do cheiro que tiñan eses cómics. Na nosa época tamén, claro, eu falo batallitas, podíamos cambiar cómics. Ibas á libraría, tiñes en frente da casa, levabas os teus cómics, con un duro, 5 pesetas, tiñan aí un mazo de cómics, non? E ibas dicindo tal, este, tal, tal, e entón entregabas o teu e collías outro. Era unha especie como de intercambio de tal, que a verdade que, bueno, para mí era impresionante, porque era aí, igual topabas un cómic que era moito millón, porque estaban organizados por categorías, non? De noxentos, bastante ben conservados, moi ben conservados. E a veces topabas xoias, o típico, non? Que estaban mal catalogadas e saías da tenda e dices, ostras, en fin. E depois tamén me lembro da biblioteca do meu barrio, que hoxe xa non existe, e Tintín na biblioteca, que eu odiaba Tintín. Por qué? Porque a letra de Tintín, non sei vos fixades, as letras originais de Tintín dos anos 80 e 70 eran letras como destas letras de editorial Rubio, non? De caligrafía. E eu odiaba a caligrafía, porque a miña máis facía escribir de xeito super fatal. Entón odiaba Tintín. Eu odio a Tintín e odio a Liña Clara. É broma, é broma. E depois eu que comentaba aquí antes a Eric, que eu penso, non sei se Asterix ou Tintín, pero un dos dous era traducido por Blanco Amor naquela época, non sei se podes confirmar aí atrás. Asterix. Un francés era con... Blanco Amor nunca admitiría a tipografía. Ben, aparte das referentes que acabades de nomear, que coincido prácticamente con todos e con todas, pois reivindicar a figura precisamente de Raimundo Patiño e de Xaquín Marín, que son os pioneiros da nosa banda deseñada, que fixeron o primeiro álbum de banda deseñada galega, no? Dúas viaxes, onde xa no ano 75 se facía un cómic moi experimental, autodidacta, porque non bebían prácticamente de ninguna outra influencia, quer dizer, eles colleron o seu propio camiño intentando crear unha arte galega da banda deseñada, e ademais baseado na ciencia ficción, onde se reclamaba a dignidade de Galicia, quer dizer, un cómic moi comprometido, baseado na ciencia ficción, porque ademais dicía Raimundo Patiño que a ciencia ficción é un espello deformante, no, para poder ver a realidade que agora temos, no? Temos que trasladarnos ao que vai suceder nun futuro moi deformado, distópico, para que podamos ser un pouco conscientes do que está a suceder agora mesmo e do que nos vai pasar se non actuamos, no? Entón, primeramente, bueno, pues estes dous autores eu creo que son esenciais na historia da nosa banda deseñada. Logo Miguel Anxo Prado, tamén obviamente, polo trazo, polo tipo de historias que conta, por esa esencia galega que sempre está nas súas obras, polo rescate da nosa memoria, polo uso, e ademais por ser, non só primeramente o quen sacou adiante Viñetas desde o Atlántico, ainda que agora xa non estea, pero tamén eu creo que foi o primeiro referente de ser o autor de banda deseñada galega profesional. Con consciencia de ser galega. Ele iba para arquitecto, pero deixou nun lado, e Marríos tamén, pero decidiuse por ser profesional de banda deseñada. Entón é un referente, eu creo que para a gran maioría de autores e de autoras, de que realmente se pode vivir da banda deseñada. É difícil, custa moito, pero sí que se pode, non? E un pouco, sobre todo nos anos onde el comezou, xa comezou a finais dos 70, pero anos 80, 90, de dicir, deixas a arquitectura por debuxar tebeos. É dicir, sí, debuxo tebeos. E ensinar que se pode crear un tipo de narración que non é nin banal, que non é nin infantilizado, e que ademais absorbía moito da literatura, de Bioy Casares, de Borges, que se aprecian xa nas citas que pon en trazo de Xiz. Eu creo que é o referente fundamental. Fora daqui, por exemplo, eu adoro mangakas, autores como Jiro Taniguchi, porque o manga non é só tamén, o que entendemos polo manga que moitas veces consumen os rapaces que vemos no instituto, que hai de moitas tendencias, senón, por exemplo, co Camiñante de Jiro Taniguchi, que é un home que se dedica, despois do seu traballo, a pasear por, creo que Tokio,
pola cidade e observar como cae unha folla, como pasa o vento rápido, como se pasea un can, e transmitir unha poesía visual enorme. De feito, hai traballos para chegar a poesía, non, que se transmite a través de Jiro Taniguchi ao alumnado, non, de secundaria, que se pode traballar moi ben, non? Entón, que dicir, aí eu creo que para min un autor fundamental. Bueno, podería estar falando, eu creo que horas de referentes, pero creo que me vou quedar con eses. Vale, pois eu vou completar tamén, xa que vamos sacando cousas. A ver se imos tirar claro, xa que fala Miguel Anxo, pois tamén reivindicar dous autores profesionais galegos desa época, que un deles é moi coñecido, outro non tanto, serían Suso Peña e Xulio das Pastoras. Xulio das Pastoras é moi coñecido, Suso Peña non tanto, e debemos reivindicarlo porque foi o primeiro realmente profesional, está visto así, porque traballaba con Carlos Jiménez, por exemplo, era do grupo da Floresta, e, bueno, eu coñeci hai pouco a pastor que o coñeceu e me contou moitas anécdotas del, e, bueno, e veio en esta zona coñecendo moito, pero a nivel xeral non se coñece moito o seu traballo, porque el mesmo, a mí unha cousa, bueno, tamén falar tamén dos anos 80, da revista de cómic españolas, en fin, con ese grupo de autores que hoxe non sei se é moi reconhecido ou moi reivindicado, pero non tiñan, e tamén pasaba no cómic americano, sobre todo nas primeiras xeracións, sentían vergoña de facer cómic. O cómic era algo cercano á pornografía. É dicir, se tú facías cómic, non o dicías por aí. Non ías a... Non se preguntaban nunha reunión social a que te dedicas, pois non dicías que faces cómic, non? E esta xente sentíase inferior, sentía que estaba nunha arte subcultural, porque as condicións, evidentemente, posiblemente daquela época, pois tamén o levaron a iso. Contra iso houve que lutar moito, ainda estamos lutando hoxe, non? Nada, pues reivindicar esta xente, non? Mi opinión que acabo de decir unha cousa, xa seguimos 20 puntos de mata. Sin problema. Genial. Bueno, eu queria fazer un par de comentarios que nadie me pediu, pero vou recordar. Eu xa digo que non teño conexión ca parte visual do cerebro, non? Entón, si que podo valorar a xente que, pues, como Castelao, transmite ideas de maneira moi simple, moi directa, pero, por exemplo, Miguel Anxo Prado, dame moita rabia dicir que eu, o primeiro contacto que tiñe con ele foi en sexto de primaria e non puiden conectar. Era non sei dicir o nome, sei que era un neno, era unha movida dun neno que iba por un árbol para a Navidad. Talaba un árbol. Pois pode ser. E eu recordo que era moi escuro para mí, quero dicir, dame rabia non ter conectado, porque agora quero dicir, o único nome que me ven á cabeza, efectivamente, falando de cómics no 2000 en galego, é Miguel Anxo Prado, no meu imaginar, non? E dame moita pena porque creo que tamén temos que empezar a adaptar o que falaba antes, non? Igual temos que ir un paso máis por diante e darle a xuventude o que necesita a xuventude, non tanto que necesitamos a xente adulta. Quero dicir, porque Miguel Anxo Prado pode ter un discurso moi potente, e tamén temos que, nas aulas, dicir, temos que falar de memoria histórica as criaturas. Pois a ver como. Sí, e nada, e para terminar xa, que todo o meu amor, Miguel Anxo Prado, moi ben, necesitamos máis xente así, deixando de ter traballos convencionais para apertar o duro, bueno, facendo cosas en galego, non? E logo, desmarcándome un poquinho de aquí, índome un pouco para fora, como home trans, teño a necesidade de reivindicar a figura de Elsa Ruiz, que é unha muller trans que fai viñetas, así xa vos digo, en castelán, porque é de Madrid. Non podía. Transmite, bueno, de maneira moi directa, bueno, pues as vivencias dunha persoa trans, bueno, podedelo ver no seu blog Lost in Transition, Elsa Ruiz. Isto é todo, Patricia. Ben, entón, nada, como se me vai ben, non hai problema. Visión do panorama actual da BD galega. Produtos, autores, premios, coleccións, etc. Que empece yo. Sabe que... A ver, comezo eu. A ver, vou dar unha visión optimista e outra máis pesimista, quer dicir, sí que estamos avanzando bastante, eu creo, pero queda moito camiño por percorrer, non? Eu creo que
bueno, isto concorda Xico, non? Que as grandes editoriais teñen que apostar aínda máis, xa están a facer, non? Xa o vemos, pero creo que aínda teñen que apostar máis pola banda deseñada. Entendo e sei que a BD é un produto caro, que non é doado de sacar, que aínda faltan consumidores detrás que acaben de apoiar isto, pero hai que seguir apostando polas autoras, polos autores de aquí, porque temos grandísimas autoras que moitos teñen que ir fora a traballar. Temos ainda que tamén se publican en galego, David Rubín publica con Astiberri, Emma Ríos, Tirso Cons, que traballa xa directamente en Francia, no mercado francés, e agora fichou por DC, por exemplo, Xulia Vicente, que está en Valencia, que temos unha cantidade de autores e autoras que teñen que marchar fora e que non poden ver en moitas das ocasións os seus traballos en galego. Eu creo que as editorias deberían facer un esforzo. A nivel institucional deberíase facer aínda máis esforzo. Eu creo que debería xa propoñerse digamos unha campaña de potenciación do consumo da banda deseñada, porque estamos falando dun produto, dun medio que cada vez está máis asentado, xa a nivel internacional, en Francia, en Bélxica, son culturas nacionais, ten unha cultura de cómic impresionante, en Xapón igualmente, en Estados Unidos tamén. Non podemos quedarnos atrás, porque además é un medio con moito futuro, onde se están narrando moitísimas cosas que outros medios non poden chegar, nin a literatura nin ao cine. Tamén hai moitas cousas que non podería a banda deseñada recoller, non? Que si a literatura ou o cine, por exemplo, e non podemos quedarnos atrás. Ademais disto, estes prexuizos, esa casa cultura que hai do cómic, ainda se pode sentir, por exemplo, creo que nos premios, vale? Eu sí que fui moi crítico, por exemplo, cos premios Follas Novas, onde xa varias veces sacaron unha categoría un pouco extraña, onde de banda deseñada, onde se premiaban recopilacións de humor gráfico, onde xa varios autores renunciaron a eses premios, porque o humor gráfico non é banda deseñada. Hoxe en día ese premio recolle o premio ao libro de banda deseñada gráfico e humor, que é unha categoría que non entendo moi ben, non sei todo o que se pode recoller aí, non? É un pouco un revolutum aí un pouco extraño, non? Entón, quer dicir, nótase que aínda existen prexuizos, que aínda non se ten unha certa consideración neste tipo de cousas, non? Cando nuns premios non están todo ben claro, nin se recollen, onde parece ás veces que nin se sabe que é o que se fai neste país de banda deseñada anualmente, porque non aparecen igual obras referentes. Eu xa metín aí moitas veces a crítica. Ainda así faltan máis premios, vale? Temos, por exemplo, sí que o premio Castelao, que eu creo que o máis importante, onde saen obras moi importantes, pero que logo son imposibles de conseguir, vale? Quer dicir, premianse autores, si que hai anos saían con demo editorial, pero dende hai uns anos editan da Deputación da Coruña, editan eles, e logo non se poden conseguir, acaban descatalogados. Tens que escribirlle un mail a un señor da Deputación que traballa ali para que che mande un exemplar gratuito, pero eu non podo poñer libros en secundaria que están moi ben, porque non os poden atopar, non se poden mercar, entón de que nos vai servir? Además, eses autores habitualmente non teñen continuidade. Poño un exemplo, un dos últimos premios foi Bea Lema con O Corpo de Cristo, que é unha grandísima obra, que eu creo que non se pode atopar pola Deputación da Coruña, e esa grandísima obra finalizouna a través de bordado, de acordo? Fixo en bordado, grazas a unha bolsa en Angoulême, en Francia, onde sí que dan bastantes cartos, onde te pagan unha estadía, onde podes traballar e facer e rematar e facer as túas obras, e grazas a iso acabou ese traballo, ampliouno e o fixo moi ben e gañou un dos premios máis importantes en Angoulême, e agora temos a obra en castelán. Esa non a podemos ter en galego, porque temos esa obra en galego descatalogada, pero está en francés, está en castelán e carecemos dela. Entón,
hai que decir, fanse cousas, seguimos avanzando, pero quédanos moito por normalizar. Esa me quedei a gusto. De momento, de momento. Eu, pois moi de acordo, a verdade. Desde a perspectiva dunha persoa máis nova que non viviu as penurias do que é a idade oscura dos anos 90 e todo iso, pois digo, ai que ben estamos, e ao mesmo tempo, ai que mal estamos, porque sí que hai un montón de concursos de cómic que pequeniños, o mellor no que podes facer cómics de 4 páxinas. Está, por exemplo, o Xuventude Crea, que son ata un máximo de 16. Que pasa co Xuventude Crea? Nunca se chega a ver o premiado. Entón, iso a min pois tamén é algo que, bueno, me causa un pouco de pena, porque se de toda Galicia gaña unha persoa e non podemos ver que esa obra maravillosa, pois que non se poida compartir polo mundo, bueno, como mínimo por Galicia. Pareceme un erro. Pero sí que hai un montón de pequenos premios con unha dotación económica que axudan a todo tipo de creadores. Outro é o premio Coruxa de humor gráfico de Fene, que tamén moi ben, moi boa calidade, e están expostos todas as persoas que participan. Entón, tamén é un método de promover un lugar pequeno como é Fene. Eu fui a Fene exclusivamente para ver o Museo do Humor. Entón, pois mira, tamén é unha forma de dar un pouco de diñeiro ao propio lugar, de fomentar a cultura e de facer que a xente se mova. Con respecto a de como estamos en Galicia, diría que sinto por ser a persoa que diga culpa de Franco, pero si en España estamos peor que en Francia é porque houve dúas correntes. Franco que decía los lectores de cómics de hoy serán los lectores de libros de mañana, máis ou menos parafraseando, mentres que nos anos 60, xa vindo un pouco co Liberación, maio 68, tal e cual, Mitterrand, que dixo, nada, pois eu estou aquí co meu GoPrat, co meu corto maltés, e vou facer que este país sexa un país de lectores. Hai que fomentar un montón a lectura, e a lectura de cómics, a lectura en xeral. De feito, as nacionalidades históricas españolas son as que fomentan máis a lectura e teñen os mellores índices de lectura do país. Entón, pois, non queda máis que seguir fomentando premios, seguir facendo que un libro sexa un regalo, que non sexa unha imposición, facer que os chavales, unha vez, os chavales ou non chavales, con calquera club de lectura, traballen, que se motiven co que acaban de ler, que fagan unha lectura crítica. Entón, pois, bueno, despois de reivindicar eu tamén. Sí, mira, só ia a finalizar porque me veo a mente agora, por exemplo, que hai boas iniciativas, como é agora esta será Comic Con en Moaña, creo que onde vendo un pouco o programa que teñen, pois realmente, que dicir, dá unha visión un pouco sesgada. É todo manga, vale? En primeiro lugar, que está moi ben, pero que o cómic non é só manga. E realmente gran parte do programa é, pois, non sei, torneo de Quidditch, torneo con pistola láser e de xogos de Magic, de cartas, bueno, facer taller de origami. Dicir, hai unha sucesión de cosas que hai unhas que están moi ben, que hai curso de dobraxe e todo iso, pero dá unha visión totalmente sesgada. Non é cómic, é só manga, e ademais trasládase un mundo paralelo dos campeonatos de videoxogos, todo un universo que non representa para nada todo o que se fai de cómic e o que é, porque senón estamos orientando, sobre todo porque hai moitas visitas de institutos, de cómics de club de lectura de manga ou de cómic, entón parece que só existe iso, non? E que está asociado, pois, iso además os otakus, non? A vestirse dos heróis ou heroínas favoritos, e hai moitísimo máis ali, non? Entón, están moi ben as iniciativas, pero imos leválas, bueno, dicir un pouco as cousas polo seu nome. Xa está. Eu iba a ser un cenizo pesimista, pero inspirastesme un par de cousas boas. Unha é que os libros, os cómics, os libros en xeral, siguen sendo unha posibilidade de regalo. E di unha persoa que acaba de editar un libro e a xente empezou a preguntar onde se pode comprar?
E sacamos un EP, a banda de top, un mes antes, e nadie me dixo, onde se pode comprar? Entón, por algún motivo, o libro físico sobrevive. Vamos a intentar apoyarnos neso un poquinho. Outra cousa boa, Non me das librerías, que son de por algún motivo, non ten con superhéroes, si non entende nadie iso. non de libros. Vamos falar do Carrabouxo, que é unha figura que temos en Ourense, que tampouco entendo moi ben porque lle foi ben a Xosé Lois, porque ten viñetas bastante decisivas a nivel político, e ten sitio no xornal local. É un misterio de Salina que non se pode entender. A mí, maravillame, agradezo a súa existencia e se non conocedes, pues comento. E logo, pois falábamos das institucións. Entendo eso, que non convén desde elas, pues, incitar a creación de cultura que poida cuestionar un sistema que non funciona. Pero, vistas os resultados das edicións, millón calo. Bueno, sigo. Falando da xuventude, que xa entro no pesimista, vale? Hai refráns, non é culpa da xente nova, hai refráns que din onde vayan 100, vai ti tamén, máis vale malo conocido cabo por conocer, entón, é normal que a xente migre, porque a xente quer comer, é normal que a xente pense que só hai unha maneira de facer cultura que é en linguas que non están minorizadas, e isto implica que, non creamos un imaginario galego, Franco sale de casúa, Fraga non nos oímos moi ben, porque ese señor xogaba moitas bandas, pero acaba pasando eso, que ou hai discontinuidade cando se publica unha editorial, ou faz un crowdfunding, tes unha tirada moi limitada, e, pois,